Non lle perde o pulso Vilalbés a loita polo cuarto posto. Incluso os lucenses comezan a adquirir solidez no seu campo, onde antes fuxían puntos con asiduidade. Ben puido levar algún o Santa Comba, que se adiantou no marcador. Julián aproveita unha indecisión da defensa e porteiro locais e abre a conta. Os de Gelucho collían vantaxe nesta acción aos 28 minutos de xogo. Os chairegos buscaron un empate e lograrono a un minuto do intermedio, nun tanto de vital importancia. O centro de Adrián e o Mar envía ao fondo da rede. O gol do Canteirán abriu o camiño da remontada, que culminaría no segundo tempo. No reinicio Vilalbés buscou a ofensiva, pero as mellores oportunidades foron para o Santa Comba. Nesta o que dispara el Lalo. Superada media hora, Julián tentouno dende lonxe. O seu gran lanzamento atopou o longueiro. Decidiu o acerto e ese foi pro Vilalbés. Aos 36 minutos chega esta acción, centra Adrián e Nico marca o definitivo 2-1. Protagonismo para Adrián, que deu os dous pases de gol. A ledicia dos lucenses estaba xustificada. Os de Charlie suman a cuarta xornada consecutiva sen perder.